Ola amigos e amigas, hoxe vou contarvos como foi a segunda etapa do camiño que me levou de Neda ata Pontedeume. Bueno, primeiro quería amosarvos a miña credencial, como vedes xa teño 2 selos. Esta segunda etapa é de 16 km e para comezala fixen un bo almorzo para sair con forzas. Deixei atrás a ría de Ferrol para comezar o camiño que me leva a ría de Ares e Pontedeume, onde me esperaba por un lado a praia de Cabanas e por outro a vila de Pontedeume, onde as pegadas dos Condes e Andrade aínda perduran. A verdade é que saín con folgos e en nada atopeime cruzando a ponte do río Belelle para adentrarme na rúa real de Neda, onde encontramos a casa do concello e seguindo pola rúa cheguei á igrexa de San Nicolás, de estilo gótico, construída entre os séculos XIV e XV. No seu exterior ten o que pode ser o segundo cruceiro máis antigo de Galicia. O primeiro atópase en Melide. Despois de deixar Neda, non sen antes subir unha costa que me fixo suar, adenteime en Fene, onde tamén se lei a miña credencial no Axuntamento. Xa teño 3 selos! Saín de Fene e cambiei o asfalto pola terra. Por fin, un roteiro campestre. Camiñar polas pistas cheas de árboles é unha maravilla, aínda que o camiño cada vez faise máis pendente, pero tamén se respira mellor. Por si non vos destes conta, teño un novo amigo no meu camiño, un canciño que atopei cando cheguei ao Mosteiro do Couto. Estaba soíño e decidiu seguirme a miña endaina. Agora xa teño compañía! Decidín chamalo Couto, xa que foi ali onde nos atopamos. Así que os dous seguimos a ruta, que por certo, se me fixo máis curta coa compañía de Couto. A paisaxe é fermosa e está chea de un verde tan relaxante que en nada chegamos á beira do río Laraxe e a San Martiño do Porto. Xa podemos ver a ría de Ares. Logo, comezamos a descender cara a Cabanas, cruzando o túnel do ferrocarril, e chegamos á praia da Magdalena, onde Couto e máis eu paramos a comer e a repoñer forzas. Logo de descansar e xogar un pouco na praia, seguimos o camiño a Pontedeume. Cruzando a ponte, encontrámonos coa Torre dos Condes de Andrade, do século XIV, con 18 metros de altitude e 4 pisos. E cerquiña da torre, atopámonos co albergue, onde deixamos a nosa mochila e logo fomos a dar unha volta pola vila dos Andrade. Visitamos a igrexa de Santiago e paseamos polas rúas empedradas de Pontedeume. Bueno amigos, Couto e máis eu imos descansar que mañá toca unha etapa longa, nada menos que Pontedeume e Betanzos. Xa vos iremos contando. Ata logo!